¿Todo bien? Hoxe na sede do Partido Popular de Chantada compareceron o concelleiro e voceiro do PP na Vila do Asma e a presidenta do Partido en Chantada e candidata número 5 do PP por Lugo. O voceiro fixo unha valoración dos investimentos en Chantada por parte da Xunta durante esta legislatura. O investimento da Xunta de Galicia na comarca esta nosa de Chantada superou os 45 millóns de euros, que a consellería que maior achega tuvo chega inversora na comarca foi a de Economía e Industria, con preto de 24 millóns de euros, o que supón máis do 53% do total. Despois, no término da Consellería de Medio Rural, e Mar, pero bueno, aí que sería a Consellería de Medio Rural, pois achegou a esta comarca 7.700.000 euros, e a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras tamén achegou outros 7 millóns de euros. Entón, podemos destacar que entre as principales actuacións levadas a cabo por o Goberno da Xunta de Galicia na comarca de Chantada, pois se basaron nesas tres partes. Tamén me gustaría recalcar que na área de benestar e nas áreas sociales, pois en Chantada contamos cun centro de día público, un centro de día para as persoas maiores, que está financiado por a Xunta de Galicia. Temos unha residencia pública para as persoas maiores que ten máis de 100 plazas, onde os nosos maiores pois están ali extraordinariamente ben atendidos. Aumentouse máis dun 400% as persoas dependentes ás que lles dá a Xunta de Galicia unha cobertura. Temos tamén unha escola infantil e tamén temos pois o servicio de axuda a domicilio. Todo isto pois é feito desde a Xunta de Galicia, financiado desde a Xunta de Galicia e todo no referente ás áreas sociales e de benestar. Con isto nos gustaría decir tamén que o Goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia, o Goberno de Alberto Núñez Feijó, é sensible sobre todo con Chantada e con estas áreas sociales. E creemos que para que isto se siga mantendo, creemos, estamos seguros de que Alberto Núñez Feijó debería seguir na Xunta de Galicia e vamos a dar desde Chantada, estou seguro que todos os chantadinos e toda a xente de aquí do noso pobo, pois vamos a estar co proxecto alineado que ten Alberto Núñez Feijó para a comarca de Chantada e, sobre todo, para Galicia. A presidenta do PP local e candidata número 5 ao Parlamento nestas eleccións falou das medidas que se tomaron para solucionar os problemas do agro galego. No ano 2009 dispuxéronse de 20 millóns de fondos propios en axudas diversas para paliar a crisis que afronta o sector pola caída de precios e priorizouse o pago das axudas da PAC. En 2011, no ano 2011, achegáronse máis de 115 millóns de euros. E tamén, dende logo, para mellorar a estrutura comercial. Publicamos dende a Xunta de Galicia, dende a Consellería de Medio Rural, o decreto que regula as organizacións de produtores, a OP, de leite en Galicia e puxemos en marcha Galega 100%, a marca que avala e identifica o leite galego, a leite galego de calidade diferenciada. Pero máis importante, pedimos ao Ministerio que tenga maior parte das competencias na materia que axude nesta tarefa. É importantísimo que axude nesta tarefa. É triste que durante varios anos, tendo unha ministra galega, non se conseguira nada. Dende fai 8 meses, Miguel Arias Cañete, que insisto, o ministro da Agricultura, que estuvo aquí nesta semana en Lugo, xunto con Rosa Quintana, a conselleira de Medio Rural, ten traballado para facer un paquete lácteo que vai a mellorar a cadea de valor do leite, que nestes momentos non funciona. O leite non pode ser un produto de reclamo comercial. Pedimos que se reunisen coa distribución e cumpriron. Acabouse de asinar un acordo pioneiro, creemos que é un acordo pioneiro e novedoso entre produtores, industria e distribución para desterrar prácticas comerciales que xeran prezos á baixa. E sabemos que a situación das explotacións está ao límite e pedimos, polo tanto, que se estudase a fórmula de achegar axudas para afrontar as débedas, sendo o sector menos moroso, e cumpriron. O Ministerio pediu no Consello de Ministros da Unión Europea a posibilidad de articular axudas e disporase desas axudas de máis calado que as achegadas no ano 2009. Sabemos que a estrutura comercial se debe revisar. Pedimos a posta en marcha do paquete lácteo, especialmente o contrato homologado, e cumpriron, porque así tamén o estaban a pedir os partidos políticos no Parlamento e os sindicatos agrarios a través do INLAC, e cumpriron. O pasado xoves aprobouse, non este xoves, sino o anterior, aprobouse o decreto que o regula. E sabemos que é preciso avanzar na mellora da estrutura comercial a corto e medio prazo para evitar persistir no desequilibrio. Pedimos, polo tanto, a axilización da tramitación e aprobación da Lei de Transparencia, que é fundamental, a Lei de Transparencia da Cadea Alimentaria, cumpriron. Xa se van a aprobar de inmediato os anteproxectos de lei no Consello de Ministros.
É dicir, nos que pediron, no que pedimos, cumpriron. Decir que o Ministerio de Agricultura, que dirixe Arias Cañete, establece unha axuda directa adicional de 31 millóns de euros para os produtores de vacuno de leite. Isto xa foi confirmado e aprobado. Esta cantidad se vai a repartir en dúas anualidades correspondentes ao ano 2012 e 2013. Se calcula que o importe total a percibir por explotación de unos 1.400 euros e de 2.440 euros para as consideradas prioritarias. Non podemos esquecer que aquí se producen nada menos que 125 millóns de kilos de cota láctea e que o futuro pasa indiscutiblemente polo sector primario aquí en Chantada, polo sector do leite, polo sector do gando. Por lo tanto, é importante seguir traballando nestas medidas fundamentales para o futuro das nosas explotacións gandeiras.